Sabes onde estamos? Hoxe en Secretos Galicia vexaremos ata Ribeira Sacra, un dos lugares máis abraiantes da nosa terra, onde o tempo parece deterse e a historia e a natureza camiñan da man. Comezaremos coñecendo os canóns do río Sil, que son esas paredes xigantes que a auga do río Sil levanos debuxando no mapa. E cal é a mellor forma de coñecer os canóns do río Sil? Pois cun paseo en ferry navegando entre os viñedos que colgan das ladeiras. Unha das nosas mellores recomendacións é que desfrutes de algún dos moitos miradoiros que poderás atopar ao longo do río Sil. A panorámica que observarás aí arriba deixaraches en palabras. E para rematar a nosa visita, non te esquezas de almorzar e visitar algún dos lugares máis turísticos da zona, como é o Mosteiro de San Estemo, Pantón ou Monforte de Lemos.